Non podes decir nin sí nin non, é o equipo revelación, sen dúbida. Creo que dudas temos poucas de que iso é así. Algún contaba con este rendemento? Poucos. Está claro que... Poucos. Está claro que Manuti e eu falamos de que podíamos conseguir cousas importantes. Seguramente ese segundos era algo que non nos alcanzaba a pensar. Algúnha vez viches tanta ilusión na Vila? Cando xogamos contra o Arosa, contra o Alondras, foi algo espectacular, pero creo que como este ano non hai nada, nin parecido. Todos os partidos, o campo cheo, todos os partidos a xente animándose, da igual que chova, que non chova, e agora creo que o reto sí que o perdín. E mira que o estive intentando, pero non pun cabal. Eu non recordo nada parecido, sí que é certo que creo que o ano que ascenderan a preferente, cando ainda o campo era de terra, creo que hai imaxes onde había moita xente, pero creo que como isto nunca. Unha promesa, se hai ascenso, unha promesa... Complicado, eu mira que ando ahora co tema dos camiños de Santiago, xa que me toca gravalos e todo isto, pois, veño, facer todo algo... Todo o xogadores do Estradense e nós. A última etapa? A última etapa. Bueno, todo vai ser difícil. Eu firmo ahora mesmo, senón ponémoslo como reto a plantilla, eu firmo.